Ben, imos dar comezo á sesión ordinaria correspondente este mes de xullo. O primeiro punto de aprobación do orden do día sería a aprobación das actas do pleno do 5 de xullo e do 12 de xullo. Son videoactas, por lo tanto, entendo que podense someter a aprobación. Votos a favor. Queda aprobado o contido das actas. O segundo punto de orden do día é a dación de conta das resolucións de alcaldía e actas da Xunta de Goberno. As de alcaldía, as da Xunta de Goberno son as correspondentes a número 11 e 12, sesións ordinarias do 11 do 6, 25 do 6, e as resolucións da alcaldía do 468 ao 575. E pasamos así ao punto 3, que sería a adhesión á Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega, e cedo a palabra á Concelleira de Normalización Lingüística. Moi boas tardes, paso a ler a moción, ou a adhesión. A adhesión á Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega. O Estatuto de Autonomía de Galiza atribúelles ás administracións locais competencias en materia de lingua galega. Correspóndelles concretamente garantir o uso normal e oficial dos dous idiomas, potenciar o emprego do galego en todos os planos da vida pública, cultural e informativa, e dispor os medios necesarios para facilitar o seu coñecemento. A Lei 3/1983 do 15 de xuño de normalización lingüística dispón no seu artigo 25 que o Goberno galego e as corporacións locais dentro do seu ámbito fomentarán a normalización do uso do galego nas actividades mercantís, publicitarias, culturais, asociativas, deportivas e outras. O Plan Xeral de Normalización Lingüística do 21 de setembro de Galiza do 21 de setembro de 2004 contén, entre outros, o seguinte punto: compre incluir a promoción do galego no concepto de servizo que o Concello e a comarca lle ofreza á cidadanía, tanto directamente como a través das empresas subcontratadas. Hai que poñer os medios para que todo o persoal, traballador ou servizo directo ou indirecto da administración local ou comarcal teña unha actitude favorable ao emprego da lingua propia de Galiza, coñecemento oral e escrito suficiente para atender nesa lingua ao cidadá e á cidadá que o desexe e que teña tamén práctica habitual na oferta positiva. A aplicación de política lingüística que sinalan estes mandados tivo a súa concreción ao longo dos anos nas entidades locais con accións de promoción do uso da lingua de diverso contido e incidencia. Constatouse a SEMADE en diferentes momentos a necesidade de contar con ferramentas que permitisen coordinalas ou mesmo desenvolvelas de maneira conxunta para lograr dun xeito máis eficaz e eficiente os obxectivos perseguidos. Así é que se conformaron distintas entidades colaborativas entre os concellos, como poden ser o programa Apego, do que Rianxo forma parte, o Club de Debate, do que Rianxo, entre outros, tamén forma parte, youtubeiros, Reguéifate, etc. A promoción do uso da lingua é unha competencia propia, como aclara o informe emitido pola Dirección Xeral da Administración Local da Xunta de Galiza, con data do 7 de maio de 2018. A respecto desta prestación do Servicio de Normación Lingüística pola Administración Local. A dimensión que alcanzan os proxectos colaborativos e a necesidade de contar cunha base máis sólida que supere a simple coordinación puntual recomenda crear unha asociación que, de maneira estable, aglutine a vontade normalizadora das entidades locais e facilite a xestión dos programas conxuntos. Así pois, ao beiro de distintas leis de asociacións, como poden ser a Lei Orgánica 1/2002 de 22 de marzo ou o disposto na Lei 7L 975 do 2 de abril, etc., propóñense para a súa aprobación no pleno os seguintes acordos: manifestar a vontade do Concello de Rianxo de adherirse á Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega; designar a Adolfo Muiños como representante político da corporación na Asamblea da Asociación e a técnica de normalización lingüística como representante técnico; manifestar o compromiso deste pleno de incluir no orzamento xeral deste Concello os fondos necesarios para o pagamento da cota ordinaria de participación na asociación. Teño que dicir tamén que forman parte desta intento de asociación o Concello de Carballo, Pontevedra, Santiago, Compostela, Ponteareas, Ourense, A Baña, Negreira, Teo, Ponteceso, A Coruña, Dodro e Rois. Moitas grazas.
Retiro de Rianxo en común. Nós, como non iba a ser de outra maneira, vamos a apoiar esta proposta, unha basándonos no Estatuto de Autonomía, que creemos que isto xa debía de estar máis instaurado nas propias entidades locais e despois, aparte, na propia lei da 3/1983 do 15 de xuño de normalización lingüística. Creemos que vamos moi atrasados nese eido e apoiamos toda a medida que sea por aí, vamos. Entón, estamos de acordo e a favor de apoiar esta proposta. Mais nada, grazas. Gracias. Nós tamén estamos de acordo, por suposto, porque a lingua de Galicia temos que tratar ben, coidala e que a xente a queira. Dende o Concello de Rianxo, eu creo que dende sempre a lingua oficial sempre se lle falou, os modelos de impresos e todo estuveron en lingua galega, pero, bueno, non está de máis asociarse con outros que tamén poden aprender nós deles e eles de nós. O que si temos, ou polo menos non vimos, que nós non podemos vir ver a documentación, é cal é a cota de inscripción. Tamén queríamos saber cal é a cota que temos que escribir, nada máis. Por a nosa parte apoiamos a proposta, gracias. Ben, detalles, digamos, pormenores técnicos traránse a un debate posterior xunto aos propios estatutos da asociación. Este, basicamente, o que intenta é dar o pé para seguir as conversas e poder participar como Concello de Rianxo na xuntanza. A cota, evidentemente, vai ser unha cota menor, simbólica, na liña un pouco do programa que temos do apego, por exemplo, onde a cota, creo que son 1.500, unha cousa así, 1.500 ao ano. Aquí seguramente incluso sexan menos por formar parte deste evento. Pero xa digo, a idea é facer as conversas o abeiro dunha decisión plenaria, que poidamos continuar formando parte dos impulsores ou termos un equipo de normalización lingüística desde hai 2 anos e estar incorporados a programas en conxunto con estes outros concellos, e a idea é traer a un pleno posterior os estatutos xa tamén co borrador da cota, un pouco para facultar a posibilidade de continuar falando e negociando. Por iso queríamos tamén facer partícipes de que se está falando diso e que estaríamos aí. Digamos que sería esa asociación, sería a primeira asociación que se faría. En ese sentido, estamos desde un primeiro momento, ainda non tendo equipo de normalización lingüística no seu día, son consciente, efectivamente, dese impulso normalizador desde o Concello, que levou no seu día tamén incluso a ter un premio como foi o Lois Peñanovo, impulsado polo Concello de Redondela, que corporación anterior e anteriores, xa non recordo agora mesmo ano, pero levou, non? A idea é seguir profundizando nesa e, sobre todo, esta é unha plataforma de concellos onde os propios concellos deseñamos, traballamos e impulsamos proxectos en conxunto, participados, onde hai todos eses concellos que teñen gabinete de normalización que se incorporan tamén á estrutura. De aí que se traia e a un pleno posterior virá a ratificación dos estatutos e da cota. Vale. Entón, visto o sentir da corporación, votos a favor, quedaría aprobada. Ben, pasamos ao seguinte punto do orden do día, que xa é o debate de mocións. A primeira delas, hai dúas en concreto de apoio á pesca do xeito. Comezamos pola primeira, que foi presentada con intento de que fora unha moción conxunta con máximo grau de aprobación arredor da defensa do xeito e motivado un pouco polo peche da xouba e da sardiña que vimos estes días a partir do 13 de xullo, creo recordar, que foi cando chegou o escrito do Ministerio de Medio Ambiente prohibindo a pesca do xeito o 13 deste mesmo mes. Entón, defende un pouco a moción a concelleira, o xeito. Votamos primeiro a urxencia e votos a favor da urxencia. Bueno, como xa explicou o alcalde, ante a peche da xouba que aos nosos mariñeiros lle está afectando nestes momentos. Xa votamos a urxencia? Sí, defende xa. Xa foi votada, bueno, por eso non. Moi ben.
Bueno, pois a pesca volve a vivir xornadas difíciles, como o sector volvese a mobilizar, mobilizouse xa en Bruselas, Rianxo tamén se mobilizou en Bruselas xa daquela, semella que volvese a producir pois esta prohibición que ordena o Ministerio de Pesca, supostamente está motivada pois por que a cuota está explotada na súa totalidade, pero nós temos unhas 427 embarcacións as que actualmente se dedican a esta arte en Galiza e que a maioría son da Cofradía de Rianxo, con 116 embarcacións, pero tamén están as de Cabo de Cruz, Cambados, a Illa, a Pobra do Caramiñal, Vila Xoán, todas elas pois da Ría de Arousa, así como tamén Redondela e cofradías tamén da Ría de Vigo. O xeito é un arte de pesca que é sostible, ten baixa pegada de carbono, practícase dende tempos memoriais nas rías galegas e non ofrece motivos para que se lles inclúa nunha normativa creada pois para protexer os hábitats mariños máis destrutivos, como son cando as do cerco. Só o descoñecemento e tamén a irresponsabilidade pode posibilitar que a pesca artesanal, que sempre foi respetuosa co medio ambiente, sexa clasificada como pesca ilegal, xunto con outras que sí son extremadamente destructivas. O problema non está nesta flota artesanal, que debería ser a que deberíamos protexer. E por tradición mariñeira, por respeto ao medio ambiente, por ser o garante dunha pesca sostible, a pesca artesanal do xeito debería quedar excluída dunha norma que contén unha prohibición absoluta e indiscriminada. A súa aplicación tamén nestes momentos, na época de maior consumo en fresco e de suministros ás conserveiras da comarca, aboca ao paro a miles e millares de mariñeiros, ademais de por fin a un sistema de pesca tradicional que desde fai centos de anos é o principal sustento económico para un número moi importante de familias galegas. Por historia, por tradición, estamos na obriga de defender os dereitos recoñecidos no noso xeito, na nosa forma de vida. E tamén nos anos e anos que levamos dando a coñecer tamén polo mundo adiante a xouba de Rianxo e Rianxo ca xouba. E por todo elo que traemos a este pleno da corporación os seguintes acordos. Manifestar o apoio de toda a corporación ás cofradías afectadas, ao sector do xeito e á pesca artesanal en xeral, que deben quedar excluídas do sistema de cuotas. Un segundo punto que sería reclamar á Consellería do Medio Rural e do Mar da Xunta de Galicia e ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación a suspensión inmediata da prohibición do xeito e o adianto como mal menor dos cupos anuais. Este é un momento clave para a pesca do xeito do ano en curso. E un punto 3 tamén sería instar aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia, do Congreso dos Diputados, dos eurodeputados galegos a defensa ata a súa consecución da continuidade legal do xeito e demais modalidades de pesca artesanal, da exclusión do sistema de cuotas e a asunción de competencias plenas da regulación das aguas interiores pola Xunta de Galicia. Trasladar este acordo ao presidente da Xunta de Galicia e ao presidente do Goberno de España e á presidenta do Parlamento Europeo. Moitas grazas. Ten a palabra. Sí. Era se podía meter xa a nosa moción que vai no mesmo eido, así solamente se que incluir os nosos acordos na moción que presenta o Grupo de Goberno. Se non me parece mal. Sí, o resto do grupo, vamos, non só o Grupo de Goberno. O alcalde podría pasar a moción, porque pensei que tiña traído e confundíme cando a dixo na casa. Gracias. Gracias, perdón. A nosa motivación da urxencia é simplemente o que dicía o alcalde. Pois antes de comezar esta
exposición, que é o peche do xeito, que se pechou agora o 13 de xullo, esa é a nosa motivación da urxencia, máis nada. Digo, para votar a urxencia. Estades todos de acordo? Non sei se vai... No, a ver, por eso, estou preguntando ao presidente da... Alto un pouco, hai que ordenar a cousa, porque estamos metendo dúas cousas nunha e logo ordeno eu a votación, de momento, e non o concelleiro da urxencia e da cousa. No, por suposto, por eso, a ver... Está en bo plan, non hai ningún problema. Pero hai que motivar a urxencia antes. Sí, pero... Estamos na votación da nosa, entón non podemos... Pasaríamos, se vos parece ben, entón, claro, aí hai dúas mocións. Eu non sei cal vai ser o grado de apoio de ninguna das dúas. Polo grupo de goberno non habería problema a incluir dentro dos acordos tamén a descripción ou o que se fai, os puntos do orden do día, pero tampouco sei se iso vai motivar que algunha non se vote, pois tampouco quería que fose que se está de acordo coa primeira ou non, ou coa segunda sí e coa primeira non. Por iso igual conviña pronunciarnos un pouco sobre a moción antes de iniciar e despois incluímos, sí. Vale, entón agardamos un segundo a facer unha rolda de intervencións e despois damos unha volta a ver se efectivamente incluímos os acordos. Vale, pois entonces nada, dicir que estamos a favor da motivación que expón o grupo de goberno e vamos a apoialo firmemente e esperemos que se nos apoie tamén a nós das propostas que queremos levar a cabo na mesma moción. Mais nada, gracias. Nós tamén estamos de acordo en que se busquen a maneira para que a modo de pesca tradicional e artesanal do xeito que é respetuosa e sostible, pois que quede fora desta obligación de peche e incluso tamén como se está pedindo do das cotas, porque realmente é nesta época cando a sardiña entra nas augas interiores e sen unhas pescas agora e depois non as pescas, entonces... Gracias. Nós estamos a favor da moción, tamén vamos a estar xa adianto dos compañeros aquí de Rianxo en Común. Solo que vemos unhas pequenas, o sea, queremos matizar que medio mezclan na moción que leu posible prohibición do xeito co peche da sardiña, que son cousas diferentes. Nos apoiamos, o que si decimos tamén que hai que regularlo de alguna maneira, ben por cuotas ou ben por esforzo pesqueiro. No punto 2 tamén dixeron o da Consellería de Mar e Medio Rural, eso no 2015 separouse, simplemente hai que instar a Consellería do Mar. Bueno, decir que o xeito que as frotas galegas do xeito e do cerco poderán volver a pescar a sardiña a partir de agosto. A Unión Europea autorizou a apertura da pesquería para a segunda campaña do ano do 1 de agosto ao 30 de setembro. Tamén que o apoiamos, a continuidade legal do xeito, que xa sabemos que é legal, e as augas interiores da Xunta de Galicia está recollido no Estatuto de Autonomía, que iso tamén o deixaban medio de incógnito. A maior abundamento saben que se está regulando a pesca do xeito a través desta xestión. Tamén o patrón maior daqui de Rianxo está traballando no plan de xestión do xeito de Galicia, porque forma parte, e entre hoxe e mañán sei que tiñan unha reunión, esperemos que chegaran os maiores acordos posibles. Decir que vemos que apoiamos totalmente que se abra xa dunha vez a pesca da sardiña e que así o queremos para o pobo de Rianxo e todos os pueblos da ría que se ven prexudicados por isto. Mais nada e moitas gracias. Dúas cousas, efectivamente, que corrixir o tema da Consellería, que é do mar, centrarse na Consellería do Mar. Basicamente, un pouco a moción intenta precisamente diferenciar o que é a pesca do xeito das outras pesquerías. Esta é unha que busca basicamente centrarse no xeito sin entrar a outro tipo de consideracións arredor de outro tipo de flotas que explotan sardiña ou explotan algún outro tipo de cousas que efectivamente pode quedar dentro do ámbito da Unión Europea e tal. Nos o que intentamos era centrar e salvar o xeito por artesanal, porque é insignificante o sistema de cotas de todos os xeiteiros do conxunto dos xeiteiros en comparación co que pesca un solo barco do cerco ou de outro tipo de pesquerías. Entón intentamos centrar nunha proposta local a salvagarda do que entendemos que é
un sector e unha maneira de pescar que debería estar excluído absolutamente, non entrar dentro deses cupos, non hai máis regulación que a que os propios mariñeiros fan, de que cando poden pescan, cando non pescan, de que se hai xouba pescan e se non, que é unha xouba que nace na propia ría e que non forma parte dese volumen de peixe, que son as grandes correntes europeas que vai desde o sur de Portugal e se mete para lá, desde África para arriba hasta seguir cara a Europa. Entón o xeito ocúpase basicamente de pescar o que aparece aquí, no medio da ría, non vai a outros lados. Entón intentamos centrar neso a salvagarda para que de alguma maneira se intente preservar. Ademais diso, creo que a moción que presenta Rianxo en Común engade unha serie de consideracións a maiores sobre unha negociación que se está dando no ámbito da Unión Europea, que centra en cuestións técnicas temas de malla, pero vai un pouco tamén intentando que na negociación pequena que se está facendo, pequena ao meu entender, no sentido de que eu non quería entrar ou non queríamos entrar en debater as mallas, nin a longitude do peixe, nin tal, senón intentar excluir o sistema do xeito por artesanal e sustentable do sistema de reparto de cuotas. Ora, se hai que efectivamente ir a un reparto de cuotas e non sei que, pois efectivamente que se incorporen estas consideracións de tipo técnico que poden abrir unha porta ao sector. Vale? Entón, nos o gallá, que non houbera que ter estas consideracións ahora mismo no aire, pero evidentemente témolas porque son evidentes, vamos, e que isto xa non ven de agora, senón do 2014 e anteriormente. Entonces, pois por eso as nosas reiteracións con esta proposta de moción é eso, non? Que en 2014 a Comisión lanzou unha proposta para prohibir completamente as redes de enmalle de deriva. Esta proposta creou moita preocupación na Galiza porque supuña a prohibición da arte tradicional do xeito en sí, que claro, evidentemente non é, como vostede decía, non é o mesmo xeito que o cerco. E tampouco con isto queremos culpabilizar a do cerco ni nada polo estilo, non se vai a malinterpretar, pero evidentemente as aguas interiores pois debían estar reguladas a nivel pola propia Consellería da Xunta e non como está pasando agora mesmo polo propio Ministerio de Mar. Entonces, pois quería facer ahora a exposición do motivo que a Comisión e o Parlamento zanxarán a polémica alegando que se daría unha solución no debate do regulamento de medidas técnicas. Pois ben, en marzo de 2016 a Comisión fixo a súa proposta de regulamento sobre a conservación dos recursos pesqueiros a través das medidas técnicas. O Parlamento Europeo fixou a súa posición sobre esta proposta en xaneiro de 2018 e a Comisión na súa proposta non recoñece esta especificade e coa prohibición de utilizar para os pequenos peláxicos unha dimensión de rede inferior a 50 milímetros. O xeito quedaría prohibido, entonces, con esa prohibición. Por eso a nos preocupa moitísimo que estas negociacións sigan adiante con este tipo de medidas. A posición do Parlamento tampouco o recoñece ao ser rexeitados as dúas enmendas que facían referencia ao xeito. O Parlamento Europeo asume como propia proposta da Comisión para a pesca de pequenos peláxicos. Na actualidade, o regulamento atópase en fase de negociación coñecido como trílogo e só será posible introducir nestas negociacións algunha especificidade para salvagardar a arte do xeito se o Consello, por enriba da mesa nas negociacións, polo que sometemos á aprobación desta Corporación Municipal os seguintes acordos. E sería a primeira dirixirse ao Ministerio de Pesca para que dé os pasos necesarios para que o Consello introduzca as negociacións en curso sobre o regulamento de medidas técnicas que nas aguas suroccidentais a rede de deriva única coñeza como xeito de lice malla dimensións entre 23 e 40 milímetros. Anexo 7 da proposta. A segunda é que se dirixa ao Consello de Mar para que utilice os mecanismos dos que dispón para o Consello asuma a introducir nas negociacións esta proposta sobre o xeito. Mais nada, gracias. Ben, entón, pronunciámonos outra vez Partido Socialista. Como xa dixemos, simplemente eso que dixeches, se fora necesario despois entrar en defender máis o xeito, pois claro,
pero senón era eso, que queríamos que se poida pescar a sardiña que agora temos nas aguas interiores. Nos apoiamos, vemos que é unha moción verídica e moi ben elaborada. Máis nada, gracias. Pois entón, como facemos a... que proposta fai? Para facer, meter os acordos? Eu dicía de meter os acordos, porque a exposición si, a ver, pode ser referir algo puntual. Podemos unificar as dúas tamén, é verdade. Para facilitarlle a redacción da acta, no que a unificación... Sí, é que eu creo que non sei, non sei. Queres meter algo do corpo? Esta está matificando o que é un nivel regulamentario que nos está en Comisión Europea. Bueno, pois entón deixa da nosa man meter a exposición de motivos, incluiríamos a exposición de motivos. A ver, eu sempre que non sei o trasfondo da propia moción non se cambie, pois evidentemente non cambiaba nada. Pero a exposición tamén creo que é bastante pequena para poder introducir na propia... Sí, non, si eu non digo iso, pero habrá que darlle algunha sí, claro, mínima redacción, decir, engadimos a este texto a exposición de motivos, claro, só me refería a eso. Vale, e meteríamos os dous puntos de acordo e tal. Vale, pois con esa consideración pasamos á votación. Votos entón a favor, apróbase por unanimidade unha moción única de comunión das dúas. Vale. Pasaríamos á terceira, neste caso. É a última moción, votamos a urxencia e da de educación social. Ben, esta moción basicamente ven a través do Colexio Oficial de Educadores Sociais, unha profesión que ven desde tempo reivindicando e ten rango universitario desde 1991, e a necesidade e o papel que ten a educación social no ámbito da nosa sociedade. Hai que dicir que o Concello de Rianxo prácticamente desde un primeiro momento, polo carácter, digamos, académico no que son os profesionais que forman parte do propio Concello, si que hai, non sei se na totalidade ou prácticamente a totalidade, responde ao perfil de educador social, a xente que está traballando no ámbito de cultura, parte da educación familiar, quero dicir que ese xa é un perfil existente no Concello. O que sí creemos, un pouco a idea de traer esta moción de apoio, é que é unha profesión de carácter pedagóxico, creo que achega puntos moi positivos para o que é o desenvolvemento das cidadán e dos traballos que se poidan realizar dentro dos concellos, que teñen un perfil propio e sustantivo a hora de traballar, un método tamén pedagóxico, un método de traballo, un método de inserción tamén na sociedade, no que é a propia administración local debe contar co perfil dos educadores sociais como calqueira outra profesión, como está perfectamente regulado, sabemos quen forma parte dos gabinetes de traballo social, como sabemos perfectamente quen forma parte dos gabinetes de deportes, como sabemos perfectamente quen forma a estrutura digamos organizativa dos departamentos de intervención. Pois entendemos que tamén é necesario ese apoio á profesión de educación social polo seu papel na sociedade, que debe ter espazos reservados para realmente profesionais, para evitar tamén non só cuestións de intrusismo, sino de baixa cualificación, baixos salarios, e que, polo tanto, é unha proposta que queremos apoiar. Daí que quixéramos facer nosa este papel dos educadores sociais apoiando esta moción para regularizar a profesión de educación social a través dunha lei. Daí que os acordos, basicamente, non quero citar os moitos lugares onde se dá a profesión de maneira académica, son varias as universidades onde está perfectamente regulado, os currículums tamén académicos que dan estes estudos, polo tanto, creo que hai aval suficiente en moitas institucións e moitas entidades universitarias como para que
que deamos o apoio tamén a esta moción que, como dous acordos, insta a Xunta de Galicia a regularización da profesión da educación social a través dunha lei galega de profesionalización da educación social e un segundo que é instar a Presidencia do Goberno de España a desenvolver unha lei de regularización da profesión de educación social a nivel estatal. Este é un pouco os dous acordos. A palabra ten a Reanxo en Común. Nós, como non ia ser de outra maneira, pois evidentemente vamos a apoiar esta moción. De feito, nós xa creo que en 2015 ou 2016 fixemos unha proposta similar a esta e evidentemente pois non ten outro sentido que apoiar este tipo de mocións, xa non só a educación social, sino de outros ámbitos tamén, pero especialmente esta que é unha reivindicación pois histórica que pois polo menos na última década que se leva reivindicando e exactamente como non vai ser de outra maneira. Estamos a favor e máis nada, grazas. Nós tamén, por suposto, estamos de acordo e recoñecemos a importancia que ten que os profesionais estean ben formados, estén ben pagados, podan actuar sobre a sociedade, que non temos por que esperar a que haxa problemas, senón que poden axudar a previlos e a facer a cidadanía moito máis responsable e implicada na búsqueda do ben común para que todo o mundo traballe por o conxunto da sociedade e teña en conta que hai que coidar as cousas e respetar aos demais nada máis, estamos de acordo. Concello do Partido Popular. Nós estamos de acordo. Tamén nos gustaría manifestar o noso apoio á educación social como profesión que cubra as necesidades e demandas da cidadanía xeradora de cambios sociais a través da educación. O que nos gustaría tamén que a maiores de instar a Xunta de Galicia que se puxera que en colaboración coas deputacións provinciais e Cafegán para facer un pouco máis forza fomentemos a incorporación nas súas políticas dun maior protagonismo da educación social desde o convencemento de que se trata de unha peza clave para promover a transformación social e instar a Xunta de Galicia a dirixirse ao Goberno de España para que analice a necesidade de regularizar a profesión de educación social. Por a nosa parte, darlle a importancia que ten e creemos que se hai máis entidades que se poden sumar a facer esta forza, pois que benvidas sean. Por a nosa parte, máis nada, gracias. Entón, entendo que a proposta sería incluir dentro dos acordos, non sei se chamarlle un terceiro acordo ou si que facer mención a FEGAMP e as deputacións. Digo porque Deputación e FEGAMP non poden regularizar a profesión, si que poderán potenciar, apoiar... Que colaboren ca Xunta de Galicia. Vale, de acordo, pois con esa salvagarda votaríamos a moción. Ben, votos a favor, tamén, xa é por unanimidade. Ben, pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Comenzo con dous que, revisando a acta, dúas contestacións que quería incluir neste pleno que responden a preguntas da anterior sesión. Un deles se refire ao plan de emerxencias municipal, o que ten que ver con incendios e inundacións. Teño que dicir que, recabando información alrededor diso, está moi avanzada a proposta que a empresa contratada Previnem está realizando. É un proceso que tamén é participativo, polo que tamén recabou datos e xuntouse con comunidades de montes para elaborar a proposta dese plan de prevención de incendios, ese plan de emerxencias que ten que ver co tema das inundacións. Creo que entre o que resta de mes e o mes de agosto teremos unha proposta sobre a mesa para debater e facer unha proposta técnica. Pero se está traballando tanto con comunidades de montes como servizos técnicos, como tamén se está recabando da Consellería tamén se está recabando datos para poder materializar ese plan de emerxencias. Agora, dime. Grado de cumplimento levamos? Era a nosa motivación da pregunta. Grado de cumplimento? Do propio plan.
Se ainda non se fixo... No, estaba comentando de que dentro dos días chegará. Pero se se refire a outra cousa, que é o tema da limpeza das malezas, non está computado. Claro, vamos a ver, eso estáse facendo, ese dato pedireino para a seguinte sesión. Sí que, o que sí que podo dicir ao respecto que se está vendo un máis elevado que outras veces, non podo dar o dato, parece que existe máis conciencia, que están desenvolvéndose convenios tamén, comunidades de montes directamente coa Xunta de Galicia. É fácil ver zonas que antes estaban bastante con moita maleza e que se procedeu a limpar bastantes hectáreas de terreo e que hai moitísimas tamén, non quita para que haxa ainda moitas que limpar. A maior dificultade que falamos moitas veces, multipropietarios, temas de herdanzas, datos así que están facendo que sexa bastante tedioso poñer en marcha maquinaria, pero que, bueno, que avanzouse moito con respecto ao ano pasado. Creo que está quedando un pouquichiño a conciencia na sociedade de que é necesario realizar ese tipo de intervencións. Sí que hai algunhas multas tamén, algunhas sancións económicas postas en marcha, hai cerca, eu creo que recordar que estamos falando de cerca de 100 e pico ou 200 propostas con sanción. O que hai que ver é se acatan a lei, en principio non daría a pé, pero algunha seguramente sanción derive, para posibilitar que o Concello, en último caso, tamén poida realizar de maneira subsidiaria esa intervención. Puxo a dispor unha pequena subvención. Era se o Concello estaba facendo, se estaba acollendo esa subvención ou non. O Concello vaise poñer a todas as que salgan. En este caso... Pero ahora mismo non está, non? Nos temos 2 brigadas que van entrar en funcionamento. A parte diso. A parte diso, e máis do de convenio de limpeza de camiños e tal. Nos entraremos a facer esas limpezas de maneira subsidiaria, pero para que poidamos entrar e facer uso desa subvención e desas axudas, temos que ter a ferramenta legal que nos faculten ao Concello a, despois de ter seguido todo un proceso administrativo, poder entrar nunha finca dun particular. Entón, eses expedientes, aínda moitos deles non chegaron a ese nivel de execución para que eu poida mandar brigada de obras ou de unha empresa a realizar unha limpeza que despois, evidentemente, nos teñan que aboar, sexa pola subvención ou o propio paisano, que é o que todos desexamos, que ao final os donos dos terreos son quen ten que abonar a súa cantidade. E logo había outra referencia ao plan xeral. O plan xeral, eu creo que foi nunha xunta de portavoces, comentei que chegaran xa as contestacións técnicas ás alegacións, o que é o tomo de alegacións está. Nos vindeiros días seguramente nos poñamos a traballar con eles cando se incorporen todos os servizos xurídicos ao Concello, pero tamén na última semana chegaron tamén documentos básicos tamén para o Concello, como son xa unha proposta do plan xeral adaptada á Lei do Solo do 2016, temos a proposta xa sobre a mesa que nos a virán explicar o equipo técnico nos vindeiros días. Esa proposta, por así decirlo, é o plan adaptado, coas alegacións incorporadas e todo iso. E, a parte diso, un segundo documento que hai que remitir á Consellería de Medio Ambiente, que é a Memoria de Impacto Ambiental, que tamén son unha documentación que vai incluir, daí un pouco a complexidade, para mandar esa memoria de impacto ambiental hai que mandar proposta de memoria, máis o plan xeral adaptado á lei de 2016, o proxecto de plan xeral adaptado á lei de 2016, máis a documentación toda das alegacións, a contestación aos aproximadamente 30 informes técnicos que se remitiron ás diversas instancias ministeriais e administrativas da Xunta, máis a información relativa a todo o trámite de información pública que deu lugar ás alegacións. Entón, todo iso, falta un cuarto elemento que son unha especie de consideración, un mapa tipo GIS coa documentación de alegacións e determinados elementos. Todo iso hai que remitilo nos vindeiros días á Consellería de Medio Ambiente para iniciar o trámite de informe de impacto ambiental.
Entón, en todo caso, iso vaise producir, espero que axiña, porque é un documento que non ten... Bueno, hai que xuntar toda esa documentación, moita dela xa está en CD, xa temos varias cousas elaboradas, e mandarase para informe de impacto ambiental xa. Teñen non moito prazo para contestar, ahora mesmo non recordo, pero creo que había unha perspectiva que eu penso que podemos intentar cumplir, que é cara a finais de ano que estea a documentación toda no noso poder para poder aprobar plenariamente o plan. Entón, esa é un pouco a perspectiva. Pero, técnicamente, toda a documentación entrou a semana pasada no Concello. Virán nos vindeiros días a explicarnos o contido, as alegacións, como comentaba, están aquí, hai bastantes, un 60 e pico % contestadas afirmativamente polo equipo técnico, ou total ou parcialmente, veremos cando nos sentemos co equipo técnico e nós mesmos, pois, como nos satisfai é así. Pero o que é a nivel técnico, xa digo, entrou na pasada semana toda a documentación para o informe de impacto ambiental, que é o último documento, por así decirlo, técnico. Entrou tamén un documento máis de patrimonio, un informe técnico parcial, e despois dispoñemos do necesario coa nosa adaptación ao plan de 2016. Entón, bueno, a perspectiva é, agora vai quedar un pouco nas nosas mans, a parte máis de aprobación política xunto cos técnicos do que ali está. E esa é un pouco a contestación, e pasamos aos rogos e preguntas desta sesión. E nós, desde o noso grupo, non sabemos se é problema técnico ou político, pero vemos que desde 2014-2015 que se empezou co propio plan, vemos que... Perdona, Tito. Vemos que eso, que parecenos, non sei, un pouco de recibo que a estas alturas que creo que xa debían de estar un pouco máis avanzado do que está. Pero, bueno, vamos a continuar co rogos e cas preguntas. A nosa primeira motivación é o venres 13 de xullo, vimos que se pechou unha das orquestas que estaban aquí nas festas do Carmen. Queríamos saber cal foi a motivación dese peche, desa clausura desa orquesta. Queríamos saber as motivacións e se hai alguna responsabilidade ou non política ou administrativa ou que se clausurou por a policía local, colleu e clausurouna. Pois non o sei máis seguro, teria que informarme mellor, pero non estou seguro. Houve actuación despois? Pois o que di o compañeiro cando presentaron a propia orquesta, cando en principio debía de ter... Pois, bueno, polo que se supón que tiña a documentación, pois a propia documentación que se establece, que se pide, pois que tiña acorde ao que se estaba pedindo. Pois máis nada, simplemente por aclarar, non queremos acusar a nadie nada por estilo, pero queremos aclarar esta cousa. E despois, por outra parte, é unha reivindicación que levamos feito no Rianxo en Común e outros grupos, como pode ser o PSOE e o PP, que é sobre as rúas. As rúas de Rianxo, hoxe en día, dan un pouco de asco. E iso calquera que vaya pola rúa, vaya andando por aí, pois xa ve que hai regueiros de todo tipo, creemos que isto é inasumible. No verán, ca calor que fai, ademais, pois, por favor, eu creo que aí debíanse de poñer un poquinho máis as pilas. Creo que outros anos xa temos feito algunha reivindicación similar, pero que este ano eu creo que pois será pola motivación que non chove, despois ás veces din pola xunta cando polos incendios que sempre están aí co tema da chuvia, pois parece que agora mismo o grupo de goberno pasa algo polo estilo, que como non chove, pois non se limpa tanto a rúa. Bueno, máis nada. Tamén, perdón, para setembro, pois faceremoslle recordancia das propostas e rogos que levamos feito ata agora, porque vemos que hai varios que non se responderon. Me encargarei de que para o próximo pleno, pois eso, máis nada, grazas. Gracias. Nos queríamos, creo que xa en algunha ocasión fixamos referencia a isto, pero siguen insistindo, a xente sigue a queixarse da iluminación que hai no Paseo Marítimo,
Eu non sei se é problema da luminaria ou eu sei que a xente non vai cómoda, incluso din que non ves nin quen se che acerca hasta que está cerca de ti. Entonces había que ver a ver de que xeito se pode subsanar eso. Nos era algo... Non, quería matizar simplemente que a eliminación da mañoa hai unha chamada contaminación lumínica. Tampouco nos pasemos porque eu vivo cerca do paseo e sei o que se fala. Xa, pero bueno, respecto das rúas de Rianxo, tamén observamos que as xardineiras tamén están un pouco descoidadas, tamén, había que ver se poden ordenar un pouco máis. E agora pasamos ás preguntas. Queríamos saber que cando se van a limpar os sendeiros que levan ás praias e as praias das parroquias, se queres poñemoslle unhas comillas ás praias, sabes a que praias me refiero? Porque, claro, non podemos esperar a que toque a limpeza na parroquia porque non vamos a prorrogar o verán. Entón, como xa dixemos, eu creo que foi a finais de abril ou así, eu creo que é a época na que córtaselle e depois a erva nace, pero a xente anda por riba dela e xa non é o mismo. Entonces, parecenos que... E, ademais, tamén hai cerca de interseccións e cruces nos que se non se limpia habitualmente, pois o mellor haberá que poñer un espello para que a xente poda salir con seguridade á carretera. Tamén queríamos outra, que se sabe dos saneamentos e abastecementos das zonas do Concello que aínda non o teñen, como pode ser case todo o núcleo de Quintáns, o saneamento da zona do campo de fútbol en Santa Lucía por ir nas Folgueiras, e ha de haber moitos máis, eses flecos que quedaron pendentes, pero que había que ver a ver como se van acometendo. E cando se vai empezar a bachear, porque en algunhas pistas xa hai baches que non poden esquivar e a xente non ten máis remedio que pasar por eles. E outra é, se teñen coñecemento de que fai uns días dende a xubilación da matrona, pois agora pretenden, pero era mellor tela toda a semana, que era unha profesional que estaba aí toda a semana, e agora pretenden que a profesional que mandan que veña un día. Isto non pode ser, non podemos admitir porque realmente atende a recién paridas, preñadas e mulleres. Entonces, o que temos que facer sería bo facer unha moción dentro da corporación, ou senón nós temos pensado preparala porque nos parece que este profesional é importante. E non pode nin facer clases de preparación ao parto porque concentranlle todo para un día da semana e non pode atender con xeito todo o que... E gracias a Dios estamos tendo tamén un boom neste momento de nacementos, así que debíamos de preguntar por eso e non admitir que pase como o do pediatra. Eu non sei o pediatra neste momento como van a sustituir, pero... E ademais tamén quería facer fincapé en algo que ainda non é a corto plazo, porque non está pasando neste momento, pero a medio plazo vai a pasar tamén cos médicos de familia. Neste momento xa hai 3 vacantes neste centro de saúde, e a medida que se vayan xubilando, non nos vayan a deixar sin... hai que ver. Quería recordar tamén cando se vai a limpar as cedras que están en riba do tellado do Muño da Ponte. Falo do Muño da Ponte porque o vexo casi todos os días e xa que está restaurado non o deixemos agora abandonar de todo. E creo que nada máis por hoxe. Xa sumándome a pregunta o rogo da compañera tamén o da lagarteira e tamén os que hai por ali por arriba. Empezamos tamén cos rogos. Na calle de abaixo, se poden poñer algunha planta nos maceteros ou se non poderás que hai, porque a imagen deixa bastante que desear do que é unha planta e do que é para que se pon unha planta. Na calle de baixo tamén poñer algunha papelera, se pode ser. Rogamos tamén que recollan as ramas da Praia do Pazo. Sumarnos tamén ao do paseo marítimo, porque tamén tuvemos máis queixas nos tamén de veciños queixándose por o tema da luz. Non sei cal é nin o problema nin a solución exacta que se lle pode dar a iso, pero de feito ela tamén yo habían dito, esta mesma tarde tamén yo dixeron, e sumarnos a iso. Por a nosa parte, máis nada. Gracias. Desde o noso grupo tamén queremos reivindicar que desde que se acaba o que é o curso superior de facultade e demais,
pois que as líneas de autobús, pois as regulares, pois deixan de vir como viñan antes, non hai as mesmas líneas. Pois reivindicar que haxa un servizo mínimo de líneas pois a unhas determinadas horas aquí en Rianxo, por suposto, sí. De feito, tuve en queixa de varios turistas que veñen aquí e de xente de Rianxo pois que non ten carné e ten que desplazarse a Compostela en autobús. Sí, o que vai a Compostela, correcto. Sí, sí. Mais nada, grazas. Empezando por este último, dirixirémonos á arriba e máis tamén as comisións que se poidan realizar de transporte para que se manteñen as liñas en todo ano. En todo caso, quen autoriza ou non autoriza líneas non é o Concello. Nos podemos pedilas e intentaremos nos foros nos que teñamos posibilidade reivindicar o tema das líneas de transporte. En todo caso, imagino que son criterios de tipo económico, basicamente, entón falaremos nos foros onde se necesite, onde sexa preciso para impulsar que se manteñan os servizos. A iluminación do paseo marítimo, e así tamén casi aproveito para falar e avanzar, nós estamos pendentes dunha subvención do IDAE para a sustitución de boa parte das luminarias, entre as que están as propias do paseo marítimo. A iluminación é a que era, é dicir, porque o modelo é un modelo que non implantamos nós, é o que tiña o paseo marítimo cando tal. Entón, haberá que buscar, de alguma maneira, un novo modelo que apunte igual para baixo e que sexa un pouco bastante máis efectivo para dar luz no paseo. Está incluído dentro dos cambios que se prevén con esta subvención, unha subvención que as primeiras orientacións que temos é de que se vai aprobar e que nos vindeiros días seguramente teñamos xa coñecemento oficial, vai por bo camiño. Na posición na que están sacando agora varias aprobacións, e xa digo, unha aprobación importante porque implica prácticamente cambiar as 3.000 luminarias do Concello, máis tamén boa parte dos cadros de luz. Entón, aproveitaríamos tamén para luces ineficaces, como son as ineficaces ao meu entender, porque apuntan para arriba en vez de apuntar para baixo e para o chan. Tamén as daqui, do propio campo de arriba, que tamén son tipo globo, que eso non é eficaz para apuntar, e tamén as do paseo marítimo, entre outras. Tamén algunha das reivindicacións que tamén en algún momento trouxemos aquí ao pleno, como era unha falta de iluminación en zonas interiores da Ribeira, tamén estamos cunha axuda conseguida para tamén poñer algunha farola nos tramos interiores da Ribeira, para mellorar tamén o tránsito de luz e non ter que depender dos focos estes tan grandes de portos de Galicia que hai. Entón, tamén está en marcha. Compartimos a reivindicación, nós evidentemente tamén vemos o da limpeza das rúas. A semana pasada, a principios desta semana, comenzaron xa a realizar unha limpeza coa carroceta na rúa de Arriba, na rúa do Medio. A idea é que xa, non sei se xa mañán ou o propio luns, continúen calle de abaixo e boa parte das rúas de Rianxo que serán baldeadas e limpadas, tamén de instrucción tamén para unha limpeza e incluso adquirir algún elemento adicional para mellorar a capacidade de limpeza da carrociña, do pequeno vehículo que temos, para mellorar a limpeza a presión das rúas e das beirarrúas. Un pouco coa idea esa. Ahora, tamén hai que ir ao fondo de onde están moitas destas limpezas que tamén demostran ás veces comportamentos non moi cívicos de algúns bares, non moi cívicos de algúns comerciantes, non moi cívicos de algunhas persoas que nin coidan os seus cans ou tiran o aceite despois de facer as súas cousas por algún lado, ou propios establecementos que veñen ás veces a festividades do Concello, pois que tamén tiran así, que non é normal tampouco. Non, eu estou respostando ao que estamos facendo e ao que está en marcha. Entón, está en marcha iso, pero aparte non se poña de parte dos que ensucian as rúas. Porque, claro, se nos poñemos de parte dos que ensucian e lle damos a razón e de que poden ensuciar o que queiran, que despois vai vir o Concello a resolver eses problemas, pois tampouco lle dei a razón a eles. Eu estou dicindo que se vai facer e que compartimos a preocupación de todos os grupos para a limpeza. E que empezou.
Moitos é de hosteleiros, que hai que sacarlle as mesas ou as sillas e hai restos de aceite que non é de un transeúnte, nin é dun veciño, Sí, efectivamente, por eso hai que facelo, dar a resposta e aparte limpar. Pero é o que acabo de dicir, que vamos a empezar a limpar porque lle estamos dando a razón, pero tampouco lle deu usted a razón os que ensucian. Non se poñe de parte deles porque ás veces tamén hai que quitarlle a razón a xente que é incívica. Pareceu entender que, bueno, non, pois a nosa parte acabamos de decir que temos que facelo e que se vai iniciar esa limpeza. Pero aparte diso, pois permítame facer no meu período de contestación pois esa reflexión de que tamén é necesario iso, non? E é importante facelo. En todo caso, como lle acabo de decir, Rúa da Arriba xa se fixo, Rúa do Medio, mañán veñen a Rúa da Baixo, cómprase un módulo novo para mellorar a limpeza das rúas, porque é absolutamente necesario e compartimos tamén esa inquedanza como o resto dos grupos de Rianxo. En canto que matizado de que efectivamente houve esa actuación, a lei esta dos espectáculos, xa non esta última, senón a anterior, creou moitísima alarma e creou moitísimo, digamos, desamparo. Os concellos non queremos ter ningún papel incluso coa regulación das festas, que non é o que nos interesa, ningún. É dicir, a nós facemos as inspeccións ou facemos algún tipo de visita porque non lo exixe a lei, pero non se pediu desde os concellos, queremos ser os que vigilemos que as verbenas son así ou os horarios das verbenas. Porque agora tamén hai esa parte, de que vamos ter que ser os concellos os que poñamos tope ao fin das verbenas. Cando aquí temos unha tradición de remate ás 5 ou 6 da mañá, nos encontramos que agora a tope son as 4:30. E obrigan aos concellos a ter que poñer un tope, ás veces, ás 4:30 das festas de todas. Entón, é un papel... A ver, é que, vamos a ver, eu, por favor, vouche contestar. Pero que non está contestando... Sí que vou, pero tamén estou facendo unha reflexión sobre a lei que motiva iso, porque sin facer referencia á lei que motiva iso, non se entende que o Concello vaya a fastidiar ás veces as comisións de festas, cousa que eu acabo de decir, non é algo que nós pedíramos, non teño ningún interese en andar a fastidiar a ningunha comisión de festas, nin en horarios, nin en montaxes de palcos, nin en regulación de nada, ningún interese. É unha motivación que ven dada porque aparece unha lei que nos dá esa obrigación, pero non a pedimos. E iso é bo tamén sabelo, porque igual se pensa que os concellos estamos aí para fastidiar, e non é o caso. Estamos de convidados a unha actuación que non queríamos, e quero que conste. Vale, dito isto, a verbena fíxose, participaron as orquestas que se fixeron, si que houve unha discusión porque, efectivamente, os que son responsables de ter que dar a orden ou non de se un palco está ben montado ou non, pois ao final é unha autoridade dun concello e en última instancia pois o alcalde do concello, que é quen ao final, sin querelo, sin pedilo, sin estar de acordo, temos que facer. Vale? É esa lei de espectáculos. Entón, a orquesta, que usted xa non o sabía, e tamén tuvemos que preguntar se actuou ou non, ao final actuou, porque efectivamente a vontade de todos é arranxar as cousas, e a vontade de todos é intentar que haxa as autorizacións posibles para todos os espectáculos. Entón, se hai unha discrepancia dun técnico municipal porque entende que algo non está ben montado, pois, cando menos teremos que dialogar con ele e intentar que cambie de opinión, pero sempre salvagardando o necesario, que é a seguridade do evento. Porque, claro, aquí é moi fácil, desde a barreira, decir que autorice outro. Pero se hai un accidente, usted sabe que se hai un accidente, o responsable non vai ser Rianxo en Común nin o concelleiro da oposición. Usted estaría dicíndome agora por que non mandei un enxeñeiro. Sí, home, sí. Que é o que pasa? Sí, home, sí. Non, home, non. Bueno, ao remate, sí, home. No, o peche e a apertura ao final, o alcalde responsabilizouse de que se puidera abrir esa orquesta e de que actuara a orquesta, vale? E o alcalde vai apoiar que se fagan as orquestas, e que fagan e que actúen e que fagan as actuacións que poidan. Esa é a miña vontade. E creo que, ademais, hai un avance e unha mellora pouco a pouco na maneira de entender incluso a propia lei e que vai ir flexibilizándose. Que pasa? Que a Comisión do Carmen, e hai membros aquí presentes, pagaron o pacto de unha lei, probablemente é das primeiras que está ao abeiro da nova lei. Entón,
falta facer o engranaxe. Agora ha de ser bastante máis doado. Probablemente porque vai chegar un aviso, non me acordo como se chama, unha consideración previa, unha autorización previa, onde se responsabiliza xa non o alcalde, senón o propio membro da comisión, vanse responsabilizar eles disso. E logo tamén hai unha aclaración que pedíamos que tamén a Xunta nos fixera, que é quen pode autorizar técnicamente, quen é o competente para realizar esa actuación. Porque é arquitecto, é enxeñeiro, é auxiliar administrativo, é o alcalde, é técnico de obras. Quen é o competente? Queríamos que nos matizaran iso para ver quen de todos os posibles profesionais é o competente, a persoa que pode realizar esa avaliación do que hai. E tamén lle teño que dicir unha cousa. Hai 2 anos aproximadamente, unha decisión de tipo técnico, estou convencido de que salvou un posible accidente nas festas do Pazo. Porque iba a montar unha montaxe dunha estrutura que non ia aguantar as rachas de vento que se daban. Lío, efectivamente, discusións, a comisión bueno, pois ao final reduciuse o espacio desa cousa, e ben o sabe, e creo que foi unha decisión correcta, contra o criterio da propia orquesta, e creo que foi correcta porque impediu que unha racha de vento que asoubo... No, a ver, concelleiro, por favor, este é o meu apartado, eu lle deixo vía libre para que usted se exprese ali, e agora me toca. No, estou dando datos de que ás veces non teño ningún interese en andar con problemas, e estou desexando que se melloren os protocolos para... Si non hai que mandar incluso a ninguén ali, é simplemente estar aquí no Concello recibindo a documentación, pois que non quepa ninguna dúbida que así o vamos a intentar. Con esa autorización previa, entendo que moitas festas van ir ao abeiro desa autorización previa e que van transcurrir sin máis sobresalto as festividades. Sempre que traian esa documentación que se lles vai solicitar, adicional, e de onde alguén se fai responsable e hai un seguro. Entón, sinto que a comisión fora unha das primeiras en chocar entre o modelo anterior e o modelo novo que se busca, pero creo que a cousa vai ir mellorando. E, en todo caso, por parte do Concello, sí que a intención do Grupo de Goberno sempre é favorecer que transcurran con toda a normalidade e dar as facilidades posibles. E esa é a intención. Incluso, ás veces, somos nós os que impulsamos festas que queremos colaborar, e somos nós os que damos a cara diante de portos, xa non por tema económico, sino que incluso para favorecer que haxa actividade na zona portuaria. Damos nós, poñemos nós o Concello, e decimos somos nós os que organizamos a festa, precisamente para que non se topen coas imposibilidades ás veces de realizar a actividade ali. Quer dicir que nós temos esa vontade de que transcurra. Eu sinto que fora a primeira, espero que todas estas consideracións se vayan ir resolvendo nun futuro e evitemos, efectivamente, os apuros de última hora de ter que andar con precintos e desprecintos e cousas así que enturbian a festa e que nadie as quere. Entón, vamos ir aclarando temas. Eu creo que hai aclaracións posteriores despois desa xornada día 13 da nova lei que aclara bastante máis o asunto, e sí que, por parte dos meus técnicos, sí que lles gustaría saber, e así se dirixiron á Xunta, que intentaran perfilar un pouco máis esa palabra, esa autoridade competente, ese técnico competente, para saber con precisión quen é. E canto máis abano de profesións avalen a instalación dun palco, pois estupendo. Vale, entón iso é un pouco a vontade, non? Sigo con algunha cousa máis. Con bacheos están indo ao ritmo, esta vez estuveron por Taragoña, imagino que dentro dos días irán a Isorna, tamén están indo acompañando ás veces coas limpezas que se están facendo con motivo, digamos, dos elementos. Eu creo que en Isorna, agora en 15 días están con iso. Esta última semana estuveron na zona de Taragoña facendo algunha cousa. Poñerémonos de contacto cos Sergas para trasladar o tema da xubilación, ou, no seu caso, igual o que hai que facer é preparar efectivamente moción
e ir preparando incluso mobilizacións, porque eu estou vendo que son moitos os concellos onde está habendo problemas para sustituir determinados perfis de profesionais. Aquí tuvémoslo co pediatra, nada máis abres o xornal e aparecen problemas de pediatría en moitísimos consultorios de concellos ou mermas de vacacións que non se cubren en centros de saúde. Entón, igual hai que ir limpar. Tomo nota dos sendeiros e que eu creo que foran, a min constame que fora Gabriel a limpar un dos que temos aí en mente desde hai moitísimo tempo. Ou non dá con el ou tal, pero preguntarei por el porque co saneamento de Isorna, especialmente Quintáns e Leiro, eu teño un pouquiño, a ver, había un certo compromiso de sacar a licitación agora a depuradora de Rianxo, e co remanente, co sobrante do diñeiro que non fora, dedicalo a algún destes proxectos que a Xunta deixou sin executar. Eu creo que non podemos esperar moito máis. En todo caso, tamén o que podemos ir traballando en ter xa algún proxecto para ir presentando a algún plan de obras da Diputación se non se dá unha resposta nun prazo razonable de maneira afirmativa. Eu creo que non pode esperar máis Isorna, Leiro ou algún tramo a que se non podemos esperar moito máis a incorporar a rede de saneamento e aproveitaremos o POS. Tamén estamos aproveitando, usted sabe que no POS normalmente están indo proxectos de saneamento por valor de 100 e pico, 200.000, 200 e pico mil euros. Entón, bueno, o de Quintáns pois ha de ir bastante caro, creo que un... tamén están preparando, pero ese non está dentro deste compromiso. Ese é algo que hai que incorporar ao plan de obras. Entón, creo que algo están traballando con vilas e esa zona de aí. Vale? Sí, algo están preparando para traelos, se posible, a algún POS. Tomo nota tamén da limpeza do muiños, dos maceteiros e das papeleiras que me mencionan. E, efectivamente, igual hai que instalar algún espello máis, porque é necesario, ás veces o que non podemos é, normalmente facemos algunhas limpezas en fincas ao abeiro da lei de incendios. O que non podes estar pedíndolle a alguén que lle medren as ervas por temas de visibilidade. Unha erva ou unha palla nunha finca non é un problema dun incendio, é a situación normal dunha finca no rural. Ten que medrar a erva ou ter tal. Outra cousa é que se desbordara ou houber a risco de incendios. Ter un nivel de erva que igual non é bo para salir co coche, pero sí que cumple o que é a normativa de incendios, pois igual o que hai que resolver é de outra maneira o acceso, ver de poñer un espello na salida que favoreza esa visibilidade, non? Porque non podemos estar, a min constame que unha das parcelas onde se queixaron da visibilidade é ali na zona de Santa Lucía, non? En Monte Grande. Sí, claro, a finca xa, pero estuvo limpa, ahora hai ervas e uns fieitos, pero limparon. Sí. Ben, entón intentaremos facelo e instalar, pois igual é o máis operativo, instalar un espello ali na zona. Ben, pola miña parte máis nada, creo que contestei a case que todo. Nada, pasaríamos, se alguén do público quere dirixirse, facendo algunha pregunta, sí. Juan, nós somos representantes da Comisión do Carme, con respecto ao que dixo, teño que corregirlo, porque nós presentamos toda a documentación que se envía ao DOGA a noso Ayuntamiento de Rianxo. Unha vez montado o palco, un técnico competente da orquesta presentou aquí o documento que os facía responsable. Entón, un técnico de aquí, a Policía Local, nos dixo que iso non valía. Entón, a nosa pregunta é, por que non vale? Porque o dixo eu. Que capacidade ten el para dicir que non vale? Eu, a Policía Local, terá as súas cousas para a seguridade e tal. Pero non creo que un Policía Local sepa moito máis que un técnico de montaje. Non creo. Entón, cal é o problema? Cal é o problema para que viñan a meter a licencia? Cal foi o problema? Eso que queremos saber, cal é o problema? Porque nós cumplimos, eu cando falei con ele dixen, nós cumplimos a lei, cal é o que non estamos cumplindo? E este papel non vale, pero por que non vale? E eu dixen, estábamos en mano porque non valía. Pero que a mí eso non me vale tampouco. A nosa cuestión non nos vale. E queremos saber por qué. Si foi unha cohesionaría dele,
o porqué nós fixemos ao final. O permiso tiño no ayuntamiento, verdad? Cumpríamos todo, presentamos todo o que se requiriu. E cando me desmontado o escenario, se fluxe certificado conforme aquela persona se podía responsable de montar. Por que non vale? É o que queremos saber nós, por que non vale? Bueno, eu comentei tamén ao longo da intervención que hai un matiz sobre o técnico competente. Técnico competente, o Concello pode entender que é un arquitecto. E se non é arquitecto, pois non vale un técnico do palco. Porque un técnico de palco, eu tampouco sei que titulación ten o técnico do palco. Van, para entenderlos. Pode ser un enxeñeiro, pode ser tal, pero tamén que o precisen. E eu que estaba dicindo antes, que o teñen que precisar. Que tipo de técnico? Mira, se non podes facer unha cousa tranquilamente e evitar moitos problemas. Vos mismos, o ayuntamiento, contratades a un enxeñero ou a técnica competente que vos que irades. E cada vez que hai unha actuación organixa, pasa ese técnico. E acabamos de ter todos os problemas. Pasou o mismo na festa de Taragoña, pasou o mismo. Pois non creo. Eu penso que tampouco. Nin tampouco no resto das festas que se fixeron aquí. No resto das verbenas xa non houve ese problema. E seguramente non presentei ese papel que presentamos nós. Está entendido. Ben, pero en todo caso transcorreu, fíxose, actuou esa orquesta e as seguintes que as houbo transcurriron con toda a normalidade. Pero mira, Adolfo, pero bueno, ben, eu creo que xa está. 2 días, 2 mañás, preguntando por ese tema, para que non houbera problemas, para presentar toda a documentación, espera, deixa-me falar, para presentar toda a documentación necesaria para que non pasara. E chega, xusto, cando monta, pumba. Que che parece? Bonito? Non me parece bonito. Non é bonito. Pero estou seguro que se estuveron facendo o posible e se está facendo o posible para corrixir eso. Vale? E de feito, e aos feitos me remito, xa non houve problema en ningunha outra xa na propia festa do Carme, non só as de Taragoña, por non metelas no medio, sino que xa nas do Carme tampouco houve problema. Hai unha discrepancia de quen pode ser o técnico responsable, que hai quen pensa que é un enxeñeiro, ou só determinado tipo de enxeñeiro, ou un arquitecto. E en todo caso, a ver, isto é un apartado que ten, usted pregunta e eu lle contesto, pero non é ilimitado, non é o momento de debatir aquí ustedes con nós. O que non é de agrado é que nós presentemos todo e tenemos todo como exige a lei, porque o exigía a lei, porque o exige a Europa, porque estivemos aquí e nos pasaste os vosos papeles, o ayuntamiento, que non nos quitamos ningún sitio, que nos dou a documentación que tínhamos que presentar, foi o ayuntamiento de Rianxo. Presentamos todo como había que presentar. É que depois chega un momento, é que nos veña a presentar a orquesta, en todo caso, xa, pero sigo dicindo, o resto das actuacións foron adiante, e quen avala toda a actuación, en este caso foi a tenente de alcalde, que ocupaba o cargo de alcaldesa accidental. Tamén foi o punto que nos cumplimos, ou a lei que nos cumplimos. Porque está a fala de técnico competente e está sin aclarar. No momento que se aclare, e isto non é un diálogo, no momento que se aclare iso de técnico competente, seguramente sexa máis doado, como foi nas festas de Taragoña e como foi no resto das festas do Carme, e como será, espero que nun futuro. E a partir de aí, pois, veremos. Mira, a Comisión queríamos ter un trato, por lo menos, similar ao da Guadalupe, a Comisión de Trato de Guadalupe. Sí, por unha sencilla razón, mira. Nós facemos a sesión do domingo e temos un mercadillo aí. Como comprenderás, non nos gusta estar absolutamente para nada. É que non sabes se está a sesión do domingo ou non. Nós queremos saber se non podemos ter o mesmo trato que eles. Eu respondo. Non teñamos tamén un mercadillo. Eu vou responder, sí, de acordo. Vou ser moi clariño coas cousas. Eu, cambiar o mercadillo ou suprimilo, como nas festas de Guadalupe, sí. Ahora, as festas do Carmen, para min non teñen. As festas da Guadalupe son as festas patronais deste Concello. Entón, o trato, sí, é así, é así. Eu, polo menos, é a maneira que este equipo... E non me quero mollar, non quero ir polas ramas e parecer que son iguales. Hai unhas festas que para min son as patronais do Concello, que son as festas de Guadalupe. Eu quero mollarme, non debo decir as 20 festas, porque no momento que entramos co Carmen é... Festas de Taragoña tamén teñen o mesmo trato que as festas de Guadalupe, as festas que se poden facer en Isorna, as festas que se poden facer en Asados, e todas as festas que teñen o mesmo trato que as festas de Guadalupe. E non é así. Eu dou as mesmas respostas a todos intentamos botar unha man na medida das posibilidades e a cada quen tratando coa súa especificidade. Pretender que sexa o mesmo que as festas de Guadalupe, eu aí entendo que non.
eu entendo que non, e me quero mollar coas festas, entón, se me pide exclusivamente sacar o que é o mercadillo, abórdase que non hai ningún problema polo mercadillo, suprimilo igual, pero para min as festas de Guadalupe son diferentes ao resto das festas das parroquias ou outras festas de distinto sino, e iso para min é a maneira que eu teño entender as festividades, e digo, este non é o espacio de diálogo, usted pregunta e eu lle respondo, entón, o que non hai cancha ilimitada, non é cancha ilimitada, o de que usted poda someterme a un interrogatorio nesta sesión, non é así, non vai así, non vai así. Nós o que non queremos é ser como a Guadalupe, ni moito menos, pero queremos ter un trato similar. Vou insistir, vale, está entendido, se a cousa é que saque o mercadillo, abordámolo para que saia o mercadillo. Eu quero que os partidos estén, eu penso que estarán na mesma opinión que nós, porque penso que as festas do Carmen de Rianxo tamén merecen un bo trato. Creo que o teñen. E creo que o teñen, pero non entrar pola vía de que somos iguales ás festas de Guadalupe, que son as festas patronais do Concello, e así eu creo que teñen que ser. Eu non quero tamén falarlle a todo o mundo e darlle a píldora que queren. As festas de Guadalupe son moi diferentes ao resto das festividades. E se non o Carmen, pois haberá que darlle o mesmo trato a todas as festas que se dan nas parroquias. E creo que non o recibe tampouco. A festa do Carmen tampouco se compara ni pola duración, ni por determinadas cousas. Poderíamos falar de cousas que sí se dan no Carmen e non se dan ao resto das parroquias. E poderíamos falalo, Vale. Sí, pero non é o pleno a sesión onde se aborden ese tipo de circunstancias. Te pregunta e eu lle digo. Sí, pero si pregunta xusto si se pode sacar o mercadillo, a resposta, sí. Vale? Outra pregunta máis, si xa acabo. Eu penso que o Ayuntamiento debía tomar medidas sobre iso, sobre o campo, por unha das sencillas razóns. Pasou o mesmo que a Feira do Libro. Eu penso que tedes que buscar ubicación para outras cousas. Eu penso que todo non vai no campo. Non podemos ter todo aquí. A Feira do Libro, o mercadillo, todo mezclado. Eu penso que tedes que buscar outra alternativa. Ou a Feira do Libro no campo da Riba. Eu penso que cada un ten que ter o seu espacio, que non podemos ter todo no campo. É a miña opinión, eu non sei que tendas con respecto a eso, porque... Os da Feira do Libro queren compartir co mercadillo, porque queren o batiburrillo, incluso quererían que estuvera a festa da xouba ese día, así o queren, por ver esa mistura. En todo caso, sí que tamén participamos desa preocupación de que, efectivamente, ás veces hai determinados incomodos e cos concertos e coa programación que tamén houbo ese fin de semana. Entón, haberá que mirar como conxugar os diferentes intereses. Ora, tamén os do... Bueno, eu animo... Cambiarlo para outra ubicación. Bueno, todas son cousas moi delicadas, porque ninguén quere cambiar. máis do público. Así nos vai, non? Nós preguntamos así a xestión do que o centro de día vai ser público ou privada. Nós estamos falando con varias empresas, a ver que tipoloxía de formatos se podía establecer. Nas anos do día se lle da fixo a concesión da ambial e era pois algo moi interesante, un logro bastante interesante para baixar o precio do usuario. Segundo, dar información completa ás persoas maiores cando teñen que facer unha subvención, como, por exemplo, o arranxo das cociñas e dos baños. Hai persoas maiores que viven en casas que non teñen nin cuarto de baño, nin cociña asentado propio. Entón, bueno, xa se dá o caso que viñeron aquí e non se les pudo informar, non é o sitio, ningún lugar adecuado. Como antes fixeres referencia a educación social, pois un pouco de empatía a hora de tratar as persoas maiores e darle toda a información que precisan, porque a información é poder, é saber e ter recursos. Por outra, claro, as macetas están moi ben que estean plantadas, pero a mí me sabe de moi mal gusto ver como diante de un concello un funcionario pois este fumando cada 2x3. Iso tampouco queda ben. Terceiro, pedir a ambulancia as 24 horas. É moi importante ter a ambulancia 24 horas. Desde logo non surge si a apertura do centro de día, porque hai moita xente en espera e probablemente, pois, cando xa se abra, pois, nin a poidan disfrutar. Non máis nada.
A primeira opción, eu creo que, non sei se os restantes membros da corporación así o faláramos, pero en todo momento sempre se falou dunha xestión pública do centro de día como primeira opción. Entón, integrarse na rede sería o ideal para a sostenibilidade ou incluso do modelo e do xestión. En todo caso, será a propia comisión a que aborde o sistema. Pero para min, eu tamén o digo, e agora falo como membro do grupo de goberno, entendo que o ideal sería que o que é o centro de día e incluso, pois, se en algún momento conseguimos ou unha residencia ou algún outro equipamento, se mantuvera na esfera pública, tanto para a xestión do personal como do recurso, tal. Eu creo que é o que garantiza a sobrevivencia futura da instalación. En todo caso, como tamén hai unha petición que intentaremos darlle vía, que é a da súa participación na comisión, intentaríamos falar diso. Eu creo que a vía privada ha de ser unha das últimas que está aí, ou da xestión compartida que poidamos facer, pero en todo momento eu sempre me referín ao centro de día como un centro público, e eu creo que sería pois complicado. Non falo que sea privado, digo que sea pero bueno, eu creo que a idea é garantir que a Xunta de Galicia participe connosco na xestión, como fai tamén ou como facemos no ámbito da escola infantil como modelo, non? Eu creo que é apropiado. Tomo nota da petición das 24 horas, o despliegue non é fácil, sabe que aquí tamén tuvemos un momento onde o despliegue das ambulancias incluso non tuvemos ninguna. Xa, quero dicir que logrouse, constame que tamén houve intervención por parte da voceira do Partido Popular para traer unha ambulancia diurna. Intentaremos pois tamén seguir e demandar ambulancias 24 horas. Ora, atención, entendo que temos que intentalo conseguir, pero non somos nós o Concello quen fai o despliegue das ambulancias, que é unha estrutura dependente dos Sergas que a concede. Intentaremos que este ás 24 horas e que pode estar connosco todo o tempo, que sempre garantiza unha mellor atención. Entón, trasladaremos, e como lle vamos trasladar o tema de matronas e todo iso aí. Unha das medidas que me falaba antes do centro de día era buscar os cartos. O pleno de orzamentos, vai unha cantidade que responde á realidade, blíndase a posibilidade de ter nos orzamentos ese 1.300.000 que achega do Concello. E, de alguma maneira, iso abre vía a que agora a interventoria poida traballar en calqueira momento en facernos un prego para que poidamos conseguir o 1.000.000 e pico restante, poidamos adquirilo. Pero pasa pola solicitude de un crédito, esa parte. É o que xa está incorporado aos orzamentos, figura aí, xa como unha especie de gasto que nos vai vir, pero agora é necesario materialmente ir por ese recurso. Sabemos que dá, que as contas e o nivel de endebedamento que ten o Concello dá, non vai haber imposibilidade de acudir a él, incluso algunha outra medida intermedia vai limpar de outros créditos para que basicamente o crédito que teñamos que facer fronte durante estes anos sexa o do centro de día. E van salir as contas e van salir os números favorables para que así sexa. Entón, nós estamos con esa idea, tan pronto poidamos poder adquirir o patrimonio. E logo entrar, pois, tamén a falar no de antes. Vale. Creo que o Colexio de Educadores Sociais tamén se quería dirixir a nós. Pois, boa tarde, eu non vou poñer de pé, para que a ocasión merece. Eu son Natalia, son a vicepresidenta do Colexio de Educadoras e Educadores Sociais, e antes de nada, vos quero dar os parabéns ao Concello e logo as grazas por esta unanimidade, nesta moción de lei. Os parabéns porque sabemos que históricamente o Concello de Rianxo non só aposta pola educación social, sino polas intervencións sociais de calidade. E iso se fai gracias á contratación de educadoras e educadores sociais no ámbito da acción socioeducativa. Sei de primeira man, porque eu traballei aquí xa fai anos, moitísimos anos, que hai un equipo de persoas profesionais da educación social traballando desde fai moitos anos. E iso merece os parabéns por parte do Colexio de Educación Social ou de Educadoras e Educadores Sociais porque apostades por esta profesión. Espero, no meu nome, e falo no nome do Colexio, que sigades apostando por esta profesión. A aprobación desta lei, en este caso, que apoiedes hoxe aquí, non é só loitar pola nosa regulación, non é pola
los dereitos da cidadanía. En primeiro lugar, aprobar esta lei implicaría xustiza social e implicaría o dereito a xente, a cidadanía e a educación social. Entón, é importantísimo que concellos como Rianxo aprobades esta moción de lei e contestando un poquinho ao grupo do PP, aprobouse a moción de lei por primeira vez na Deputación de Pontevedra, hubo declaración institucional da Deputación da Coruña fai un mes, mañán estamos na Deputación de Ourense e o LUS na Deputación de Lugo. Temos varias estrategias a nivel do país e a nivel do Estado español para que desde o Parlamento de Galicia, por lo menos a nivel noso, se cumpla o artigo 87.2 da Constitución, e poidamos ter unha lei que regularice a nós como profesionais e unha maior calidade nas intervencións sociais, que é o que queremos un pouco desde a nosa profesión. Moitas grazas. Bueno, pues deixamos aquí unha documentación para o Concello e tamén nos gustaría sacar unha foto final.